Eu son Begoña, tuve en gandería de leite e agora teño de carne xa fai moitos anos. Chamo Mariano Pazos Currais, teño unha gandería de leite xunto coa miña compañeira. Chámame Dorinda Pérez Recarei e temos unha gandeiría de leite. Son Cándido Iglesias Turnes, desde os 18 anos estou dedicado ao tema da gandeiría. A vida no campo é dura, moi intensa, hai que ter en conta que son 365 días. A ver, o traballo físico nunha granxa, sea de leite, sea de carne, antes era todo físico. Aquí con pesos, toda a vida, vamos. Cargar as pacas, cargar e a descargar os sacos de abono, que antes ibas á cooperativa, pero eran sacos de 50 kilos e había que palealos todos á man. Son traballos complicados e además son continuos. A mí pareceme que traballei moito. Me acordo algo de que cando tirábamos, cando ensilábamos cos cargadores, eu tiraba pola erva así para atrás, sempre fun de traballar moito, de botarme para diante, non de quedar atrás. E había unha señora que me decía: Dorinda, non te apures tanto que cando esteas mal ninguén se vai acordar do que fixestes. 65 anos está ben, A min pareceme que está ben. Se non é demasiado xa... Debería ser unha jubilación como moi tarde, aos 65. É dicir, eu creo que cando tuveras os anos mínimos cotizados, 38, 40, os que sean, que te poideras jubilar co 100%, porque é que non vales, non rindes no teu traballo, non pode ser. Que estar feito un trapo, decía unha amiga, que decía, cando chegas aos 65 anos non te jubilan. Dinche, marche para de traballar que non vales para nada. Que eu vexo que todos os que nos dedicamos a eso, todos estamos tocados, ou da espalda, ou das articulacións, ou agora ti peleate ou con un parto, ou cunha vaca que se che deita. Eu sei por experiencia, dos 60 anos por riba no sector gandeiro que son malos de levar. Empezas a ter problemas físicos, empecé a ter problemas de columna, o corazón tamén empeza a non responder, bueno, refiarme que a esos problemas de salud que che chegan a esa edad están moi relacionados co tema laboral. Que estamos reivindicando algo que me parece o máis natural do mundo. O sea, que non estamos pedindo ningún privilexio. Non queremos ningún privilexio. A min que me valoren, dicir, con 3 hernias de disco, que pode ser operables. Pois poden ser operables, que é un riesgo moi alto e non compensa. Joder, pois por que me fan traballar un ano e 10 meses máis? Non vexo xente por riba da edade de xubilación normal dos 65 anos, non vexo xente capacitada para facer este tipo de traballo. Non sei se é por descoñecemento do que é o campo, porque ao mellor algún desa xente que está tomando esas decisións non lle viña mal que viñeran aquí un mes de vacacións que ten eles que viñeran a explotación como a miña, e que traballaran aquí como a min todo o mes. Depois sabían, polo menos falaban un pouco con conciencia do que hai, sabes?